Semana de traballo para a humanización, a colmatación da humanización desta nosa céntrica rúa principal que remata esa Praza de Galicia coñecida popularmente como Praza da Farola. Hoxe pola mañán foi esa mesa de contratación, pois os diferentes técnicos reuníronse para arrancar as puntuacións que sumarán pois, de horizonte hacia a semana que ven, que será a segunda das mesas de contratación que celebraremos o martes día 17 e aí poñerán os informes que plasman a puntuación a cada unha das tres propostas que recibimos para evaluación. Un 55% pesa a parte técnica sobre o restante 45% sobre a parte económica e esas son as puntuacións que se poñerán encima da mesa e que terán que distribuir, pois conservar a esta farola que cumprirá por ano que ven 40 anos nesta ubicación que corresponde con esa Plaza de Galicia e que tamén pois, terá que distribuir pois, as diferentes zonas verdes futuras, o pavimento, o mobiliario, dentro dunha plaza totalmente accesible para o cidadán, totalmente que ten que resolver tamén a circulación dos vehículos sobre os peóns e ten que resolver tamén as ubicacións como para taxi, cargas e descargas, zonas de aparcamento para persoas con mobilidade reducida e o que agardemos é que sexa pois, unha praza que colmate ese xa guindo do pastel para unha peatonalización exitosa e para unha vila que foi ese xermen en esa céntrica plaza de cruce de camiños e que agardemos que salga pois, a mellor das propostas para unha vila como a Estrada.